A concelleira de Promoción Económica, Charo Varela, entregou as cestas de Nadal aos gañadores do concurso de embelecemento de balcóns e fachadas. O Concello da Pobra convocou por segundo ano consecutivo este certame, co obxectivo de contribuir a adornar todo o municipio con decoración de Nadal. A verdade é que o xurado tuvo moi difícil, porque foron 30 vivendas e a verdade moitas delas estaban pois moi ben, preciosas, non? E ademais é algo que se comenta pola rúa. A xente pois está encantada polo voso esforzo e pola vosa contribución pois a que todos e todas disfrutemos do Nadal na Pobra, sintamos que está aquí o Nadal. Para incentivar a participación de fogares de todo o municipio, entrégase un premio por cada parroquia consistente nunha cesta de Nadal valorada en 300 euros, integrada por produtos do comercio de proximidade.